que iba para Vega era o señor que levaba o arado, por boi no carro, iba un carro con o arado, e antes o señor aquele iba para Vega. A mañá, nas 7:30, ou por aí. E miraba o arado na finca e depois iba a xente. Iba a xente. Era cachar a leigua. A leigua era que viraba o arado. Porque o arado vai e vira a terra. Entón, aquelas leiguas que vira o arado, tens que cacharlos polo rolo. Cachar todo. E depois, ao terminar, cerrar a veiga. Levar terra para outra extrema para cerrala. Se non queda con rega aberta. Agora queda, agora se non terra nin abre nin nada. Agora se cambiou, pero naquela era así. Agora xa é outro mundo moderno. Xa ali un desfalto moi grande, non sabes? E entón ali non se daba nada. Non daba millo, nin se quedase aberto, non dá. Non. Entón chegábamos a terra para que veia que era máis llaniña. Para cando regaras, porque había que regar, a te gustaba a vega máis llana. E despois sementaba o gran a man. E agora sementa a máquina. Pero naquela había unha señora, tamén o gran no mandil, con unha cestiña ou así, e era que sementaba. E depois iba a dar. Sí, pero había unha... Tiña que saber unha señora que sementaba, que sabía sembrar, se non se botou eu, botaría o saconteiro nun migallo de... Pero esa señora se iba atrás, porque se iba iba atrás. labrando, ela se iba sembrando. Si, así que estuvera a veiga xa cachariña. Sí. Pois pasaba se unha grande. Mentre ven a sementadora, pois sembraba unha señora, con a cistiña na man, ou se non, no mandil aquí como a mí. O mandil, Iba ao mandil, e botaban o gran na bala, no mandil, e viña, iba, sabes? Había que saber. Había que saber porque... Se non nace todo xunto. Se botas un puñado e tiras con el, nace todo xunto. Entonces a señora, o que non fora... Salpico así, polos dedos, sabes? Aí botaban... Xa había sementadoras. Sí. Ai, fulano vai sementar ata... Xa había unha señora no pueblo, que era a sementadeira, chamadas. Sementadeira. Andaba, nós aquí, polo menos no estuario, íamos uns para os outros, a ganar a xente, non? Ti ves pa min, eu vou pa ti. Entón, a millón sentábamos 15 ou 16 personas. En principio non se daba de comer, porque non había tamén, non? Daban só mellor un bocadillo á mañán, unha pastilla de chocolate, ás mulleres. E aos homes, un bocadillo de queso ou de outra cousa. Pero despois cambiaron, de dar a comida a mediodía. Entón, xa se mataba un carruxo grande, ou un bo cocido, unha boa sopa, entón xa a xente comía ben, e se iba para a vega, mellor. E despois xa tarde entre levamos o paño e o viño, que é o que se levaba, e o ramo, a beilar. Entón, salíamos da casa e ao señor que o levaba, xa trouxaba todo o camiño, nós con ele a cantar. E ali tocaba o xologón na veiga, e o señor beilaba o ramo. Beilaba, había que beilalo na veiga que estaba sin labrar, porque na labrada enterraba, senón con os pés. Entón, na veiga que estaba sin labrar, beilaba, empezaba nunha punta da veiga e iba hasta a outra punta, hasta o fondo. Por exemplo, no alto, e iba para baixo, hasta o fondo. E ao que non quería beilar, ou daba unha volta da rododela ou pasaba o ramallo pola cabeza, porque non quería beilar. E era así, nada máis. Vamos abaixo, salir da miña casa, como daqui aí afora se balado, que había aí un alarguiño, ali xa parábamos e cantábamos. E entón ele xa trouxaba. Cantábamos unha cantiga, va? Porque ao acabar de comer, cando se iba da labrada, cantaba. Xa se cantaba. Maiormente se cantaba. Este noso amo doxe, Dios non lo deixe vivir, que nos deu a liberdade, ai para nos a divertir. Ai la la la, ai la la la,
xa tiña así unha roda de, que era xa de, a propósito, non? Tiña que ter moita rama, moita ramiña. E despois, en riba, maiormente na nosa casa, levaba arriba como unha moneca, como se fora unha moza. Unha moneca arriba, non? E despois pañuelos, por arriba, e despois puñalle rosquillas, así metidiña a adornar un pouco tamén. E nada máis. E o señor collía por baixo da falda que levaba a pola do ramo, para agarrar nele, que non me agarraba. E agarrar por baixo. Para ir todo o camiño así. Hijo, hijo. Sí, desde a casa xa. Desde a casa xa iba así sempre ata a vega. Ibas co cesto na cabeza da merenda, levabas un xarro de viño cheo na man, e unha taza, e todo o que encontrabas polo camiño tiñas que invitalo a beber. Se che quería ou non che quería beber, era cousa dele. Pero invitar, ai, toma, bebe, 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 existir. Sí, sí. Ai, Dios mío, daquela. Tantas cousas. Ai, Jesús. Eu tiña que empezar o lopón, unha pandareta, van bailar cando empezas a tocar a pandareta. Senón non baila, ni de xeito. Entón, claro, empezaban primeiro as que loaban o logón coa pedra, a darlle a cantar, e entón se vai chamando a mulleres polo regaballo. Acabamos, e o home que levaba o ramo empezaba a facer as villas á muller como o galo que lle fai a galiña, hijo, de arredor, a muller salía pa andar el, e se bailaba así, hasta acabar, hasta terminar. Era así. E bailaba todo o tempo ca mesma muller? Todo pola vea, chamaba, baila agora con Elena, baila comigo, baila contigo, baila con aquel, baila con aquel. Pola finca vai a bailar con todas as mulleres. Únicamente a que estuvera de luto, con eso non bailaba, se respetadas. Pasaba, non bailaba. O sea, non lle facía a reverencia de bailar, pasaba. E agora, nomás todo que estaban pola finca adiante, bailaban todos. O que chegaba antes, nós chamábamos o cabeceiro que era o final da finca. Pero vos é outra cousa. O que chegaba antes, ao final, era o que botaba a aña. Entendes? Entón era o que... Aí será acabar. Sí, O que acababa, que chegaba antes, a extremas da finca que partía con outra, aqueles despois botabanlle para arriba, jalaran eles, claro, de baixo. Botabanlle para arriba un toxeiro clavado no arado, un ramallo, ou así. O que perdía, levaba o toxo, botaban no arado, un rabo, calcar. E o que ganaba, entonces era cando tocaban na aña, Botabanlle un e ramallo. botabanlle cantijas, entendes? A aña é, por exemplo, eu cago aquí neste cabeceiro, quer dizer, o cabeceiro da vega, na vega. E as termas que ainda estás ti. E se chego eu antes, cor de riba, pois ganei eu, e porque xa ti a aña para arriba, porque un ramallo, un toxo que me llame na gana. E se lle quero botar unha cantija tamén máis fea, tamén lle botas. Sí, botaron unha cantija fea. Nós aquí en Bordalás somos tantos como vos. Mataremos un carneiro e as cornes e xa non somos a vos. E facíamos así, Nós dicíamos, Pero nós da cá a Bordalás somos tantos como vos. Pasa o río polo medio e a tamén, morriña e quedan vos. tamén, así. E era así. Agora o do rama é cando se toca o logón. Sí. Ou non, aquí no barrio este. É como ese que vamos buscar as pedras. Que agora o logón coa pedra, e o señor vai e agua. Era así. E pasábamos unha broma tamén. Non tamén só era traballar, porque naquelas horas era traballar. Era o que vía. Claro que eu vin despois delas, elas a mellor viviron algunhas vivencias que eu non vivín, pero bueno, de todos modos eu recordo que ben, máis ou menos todo, porque eles mesmos foron que a enseñaron. Entonces, supoñome que o de sementar o gran, pois, ven dai, de sembrar ali neste tempo que era de ser cando é o momento de empezar a labrar a terra. E dicen que eses bichos que fan así para arriba, así na terra, que fan así un montonciños pequeniños, dice que cando eses bichiños fan eses montonciños que se pode labrar a terra. A experiencia do... Sí, a experiencia que se chama de... Entón xa se pode sembrar, todo iso xa se labra, xa se sembra,
Pois é o que lles coitei aos vellos. Que naquele tempo había que lavar a roupa, chegar das labradas, lavar a roupa para outro día volver a ir á labrada. Iso tamén había que facelo. Porque as mozas querían ir máis ou menos medias axeitadas e limpias porque bueno, o que falabas antes, con mellor ainda había alguna que sacou o novio na labrada. Sí, que pasaba iso, sí. Entonces a que María que menos quería ir a cuidar, a veces iban no que cabo bastante ben, co seu mandil, pero ben axeitado e a súa saia, sí, levaban tamancas, pero iban ben, sí, iban ben, verdad que sí. Se cantaban aquí en Lordelo querían que só iran nas cortellas, igual que as cortellas que só ira aquí, entonces aí facíase moi alto, o canto das labradas era moi alto, así Angelito tiraba para arriba que madre mía. Bueno, os Angelito se tiraba aí por favor, as cordas e tal, e lle daba mesmo, era un mica, unha puta. Cantaba alto, non lle gustaba nada, porque eu ao mellor se chegaba ali rabiando. Pero él non, él cantaba, aquí non estaba tan fresco como se non hubiera cantado nada, tiña un pouco como vai as vidas, non se escoitaches, ela sube para arriba e non lle gusta nada. Non lle fai falta nada. Non lle fai falta nada, claro. Era así, na Aboal, cantaban na Aboal e ian a Jargamala, e entón chegamos a ir a Jargamala dali onde é a tienda, ou íanse a veces a cantar, só hai viño como hoxe, ou íanse a cantar tranquilamente. En cada sitio tiña a súa forma parecido, pero non era igual, é igual que as panderetas. Cada zona, cada parroquia xa canta de diferente maneira. Eu sei de moitas aquí que tamén están no pueblo, saben no pueblo, pero venen a aldea e saben da aldea. Iso é o bonito. Agora que tamén non lle queira, xa non queren eles, pero que non aprendan nada da aldea, non sei, está aquí. Hoxe xa non está nadie, marcha todo o mundo, uns van levando os outros. O que pasa é que a xente marchou, sabe, do lugar marcharon moita xente. E a que marchou xa non volveu, un quedou unha lá situada, fixéndose lá a vida, e para aquí xa non, nada. Está moi despoblado. A ver se agora veñen, con este rollo da crisis, ao mellor, igual se animan, e veñen por aquí. Moitos non saben coller os sachos, que se é o problema. Bueno, pois que aprendan. A necesidade obriga a calquera cousa. É iso, mira. Pero miña avó dicíache que, mira, unha Diana facer unha señorita, que podía ser, pero unha señorita... Unha señorita facer unha Diana, iso xa. É difícil. Que nos deu a liberdade, ai para nos a divertir.